O meu nome é María Casares. Son unha actriz de teatro e cine española nacida na Coruña o 21 de novembro de 1922 ata o 22 de novembro de 1996, que falecín a causa do cancro. Son, ademais, filla de Santiago Casares Quiroga, que foi ministro e xefe do goberno da Segunda República Española. Fun exiliada a Francia en 1936 cos meus pais. E, como tiñamos que fuxir rápido, miña nai meteu nunha maleta as miñas pertenzas e marchamos a Francia. Hoxe vou ensinar anacos da miña infancia, adolescencia e idade adulta, do que son e do que fun. E todos eses recordos atópanse na maleta, obxectos que marcaron etapas fundamentais da miña vida e que me formaron como a actriz que son. Hoxe decidín abrir esta maleta en conmemoración aos meus 100 anos. Non sei que meteu miña nai nesta maleta, pero iso é o que veño a descubrir. En canto abrín, decidín coller o primeiro que me chamou a atención. Un papel. Era o meu diploma dos meus estudos secundarios no Instituto de Ensinanza Secundaria en Madrid, o primeiro instituto mixto de ciencias. Nesa época gustábanme moito as ciencias. Tiñalle apego ao meu profesor de química, Pablo Magallanes, e as súas clases eran as mellores. Lembro o día que nos mandaron unha mestura moi difícil que fixéramos en parellas. Eu ia coa miña mellor amiga, Tina Saiz. Unha vez explicado, mandáranos traballar. Foi por toda a clase mirando os traballos e cando chegou ao noso sitio, comezou a explicarnos algo máis difícil. Cando me saíu a fórmula, púxeme moi contenta. E recordos parabéns do señor Magallanes. Deixei o diploma e decidín seguir investigando o contido. Collín a miña pel de raposo e púxena como a nos bellos tempos. Lembrome desa época. Éramos unha familia non pobre, pero tampouco adiñeirada como as familias dos meus amigos e coñecidos. Tiña que encaixar e a mellor idea era ir semellante ao resto. Fumaba, aínda que as mulleres non adoitaban facelo. Eu facía os agachadas. Vestía con roupas que semellaban custosas e levaba a miña pel de raposo ás festas que se celebraban. A entrada era moi limitada e actuaban os cantantes e músicos máis importantes. Nesa época, co pelo solto e a miña roupa, sentíame adiñeirada e libre como eles. Por esa época, na que ía de baile en baile, de festa en festa, lembreime de cando comenzara a ser actriz. Regalárame o meu avó o espello que utilizaba sempre antes de actuar. Ese mesmo espello, xunto co meu lápiz de labios favorito, está na maleta. Collino e retocoi meus beizos, como sempre facía antes dun espectáculo. Que nerviosa estaba. Ese día comenzaba a rodaxe da miña película Los niños del paraíso. Estaba facendo o meu ritual e preparándome para sair nuns minutos cando me viñeron a avisar de que era o momento de sair. Ese foi o día de rodaxe dunha das primeiras películas da miña vida. De súpeto, recordei o caderno ao mesmo tempo que o vin. Ese caderno azul que abrira tantas veces e na que deixara marcada a páxina que lle pertence de sempre. E se non estaba equivocada, o número do meu querido Albert está aí escrito. Este día lembro como se fora onte. Pedírame que quedara con él e levoume de picnic. Foi todo perfecto. Estábamos nas escaleiras e pedínlle que me levara a casa nesa bicicleta súa que tanto apreciábamos. Intentei non mostrar indicios dos calofríos que me enviaba o corpo, pero él coñecíame tamén que me dou a súa chaqueta. Como a sempre, a coidar de min. Agardaba sempre un anaco para que me suxeitara ben ao seu lombo antes de comenzar a ir ata miña casa, onde me bicaba co seu profundo cariño por mí.